Quería preguntar se ten estudiado, tamén está un pouco relacionado con esta última pregunta, as razóns que poden explicar dende o punto de vista psicolóxico que moita xente asuma este discurso do decrecemento ou tamén moitos homes que asuman a ideoloxía de xénero, pois non sei, se de algún punto de vista psicolóxico de sentimento de culpa ou non sei. Non, son temas distintos e hai que debatir cada un por separado. O tema do decrecemento, a ver, o asumen porque é o discurso oficial, é máis, parece o lóxico. Lembremos unha cousa, a ciencia social boa é contraintuitiva, non é así, non é o sentido común, porque o normal é pensar que os recursos son como un queixo que vas rallando nel e que se vai gastando hasta que se gasta o queixo, non que o vas como rallando. E os recursos non son así, porque estamos todo o día descubrindo novas formas de aplicalos, descubrindo recursos novos ou descubrindo novas formas de reciclaxe. Estamos todo o día cavilando. Entón non sabemos, ainda que intuímos, non sabemos exactamente cuáles van a ser os recursos do futuro. Hai un que se chama Dieteren, que ten un libro moi bo que se chama Los metales de la esperanza, algo así, explicando que, bueno, moitos metais se poden esgotar, pero hai aleacións. Se poden facer moitas aleacións. Ou se poden imaginar, ou se poden pensar, por menos teóricamente, os que sepan desas cousas, que se me corrixen, moitas aleacións que ainda non están feitas con metais que sí que son abundantes. Pois chamamos os materiais da esperanza, que se poden facer con isto. Ora, o discurso normal é isto, que se gasta, que estamos consumindo demais, que é un discurso que a xente asume lóxicamente. Non... Sempre hai ese escotado chamaballe bionismo, non esa idea de volta á pobreza, que temos que ser así como pobres e así. Eu tampouco defendo exactamente iso, defendo vivir unha vida frugal, austera, etc. E non excederse. Pero tampouco, digamos, pasa nada. Pero digo que é un discurso que parece que é lóxico, non? Desde Malthus ou desde Jevons, que todo que se va acabando, se va a acabar o carbón, o Malthus que se va a acabar o fame no mundo, todos esos discursos do Club de Roma, ou de Paul Ehrlich, que se va nos anos 80 iba a haber unhas fames terribles en Estados Unidos e Europa, porque se va a agotar os recursos. Porque non é así, porque o ser humano non é un algo pasivo, non é un insecto que ten o que ten, sino que nos podemos, a imaginación non se pode crear moitas cosas, pero eso non é fácil de explicar. O normal é creer que todo se vai gastando e que hai un momento que vamos a... A parte que está no imaginario noso, porque moitos destes discursos asumen fórmulas religiosas ou pseudo-religiosas, no senso de que hai un pecado original, que é o consumismo, e nuestros pecados están aí, e Dios nos va a castigar en el infierno climático, non? Unha cosa destas así, pero por culpa de nuestros pecados de gasto. Como está no noso imaginario, simplemente unha transposición. Hai o pecado, que somos consumistas, un pecado original de naturaleza nosa perversa de consumo, e por culpa de nosos pecados tal, a naturaleza nos vai a castigar e nos va, o sea, ferverán as aguas dos mares e subirán e asolagarán todo. O sea, o discurso incluso é bastante bíblico. Nas catástrofes previstas é bastante bíblico. Que non digo que non, eu non me meto neses temas, porque, repito, é unha cosa que aprendín a ser prudente nestas cousas. E non sei de cambio climático, non falo de cambio climático. Punto. Podo falar das consecuencias económicas ou políticas, pero se quenta ou non quenta, se vai subir ou non vai subir, eso non o sei. Saben porque non sei, eu non sei ler un gráfico deses, non sei... O que sí que sei, os que leen esos gráficos, os que leen esas teorías, estas cosas así, poden interpretar esos datos precisamente porque o capitalismo lle dá as ferramentas para facelo. Todas estas ferramentas, estos satélites que miden a temperatura do mar, todas estas cosas así que tan sofisticadas, todos estos medidores que teñen e cosas por estilo, os hai porque hai especialistas en maquinaria de precisión que lle fan ese tipo de máquinas. E iso lo pode facer unha sociedade moi rica, que permite o uso de andar a medir esas cousas. Unha sociedade que vive nun nivel de supervivencia non pode permitirse esos luxos, non ten medios nin para fabricalos, nin para manter ou debidamente manter e formar persoas cualificadas para que fagan ese tipo de cousas. Iso só pode facer unha sociedade moi rica. As sociedades primitivas non podían permitirse o uso de ter científicos profesionais, nin profesores profesionais, nin músicos profesionais, nin escritores profesionais, nin literatos. Non había nada deso, vivían na mera supervivencia. Se hai científicos que, gracias a Dios, están todo o día pensando, cavilando cosas, é porque hai unha sociedade suficientemente rica que os pode manter. E nunha sociedade de crecemento non o sabría, nin tendrían os medios.